Hola, eu son María. Eu son Carlos. Somos do grupo de teatro Migallas. E hoxe imos vos contar historias escondidas dentro de nosos cestos. Esta é a casa que fixo Xan. E todo que saia de aquí teredes que recordar. Vale, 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 empezamos. Veña. Tensión, tensión, tensión. Este é o millo que estaba na casa que fixo Xan. Máis difícil, máis difícil. Máis difícil. Este é o rato que comeu o millo que estaba na casa que fixo Xan. Máis difícil, máis difícil. Ainda máis difícil. Este é o rato que cazou o rato que comeu millo que estaba na casa que fixo Xan. Máis difícil, máis difícil. Este é o can que perseguiu o rato que cazou o rato que comeu o millo que estaba na casa que fixo Xan. Máis difícil, máis difícil. Ainda máis difícil. Unha vaca. Vaya vaca. Parece a mosca da vaca. Bueno, aquí había unha vaca, había unha vaca. Esta é a vaca que escornou o can que perseguiu o rato que cazou o rato que comeu o millo que estaba na casa que fixo Xan. Máis difícil, máis difícil. Ainda máis difícil. Esta é a moza que muxiu a vaca que escornou o can que perseguiu rato que cazou rato que comeu millo que estaba na casa que fixo Xan. Máis difícil, ainda máis difícil. Sí. Este é o mozo que bicou a moza. A ver, ruido de bico, ruido de bico. Que muxiu a vaca. Ruido de vaca, ruido de vaca. Que escornou o can. Como era o can, como era o can. Que perseguiu o gato. A ver, ruido de gato. Miau. No, pero un gato enfadado, un gato enfadado. Miau, miau, miau. Que cazou o rato. Ruido de rato, a ver. Muy bien. ¿Qué comeu o millo? Más difícil. Ruido de rato comendo millo, a ver. Que estaba na la casa que fixo Xan. Muy bien, lembrastes todo. Ajá. Pues ahora imos cunha canción de adivinas. ¿Canción de adivinas? Canción de adivinas que está dentro de esto otro cesto. E di así o retroso da canción. Que cousa cousiña é, que cousa cousiña é. Atende o que che eu digo, se ti o queres saber. Todo mundo. Que cousa cousiña é, que cousa cousiña é. Atende o que che eu digo, se ti o queres saber. Imos coa primeira. Levo a miña casa ao lombo, camiño só cunha pata. E sempre por onde vou, deixo un fío de prata. Que é? Escoito por ali, que dixo aquela nena? Que dixo aquela nena? Que dixeches? Que dixeches? Ah, caracol! Sí! Levo a miña casa ao lombo, camiño só cunha pata. E sempre por onde vou, deixo un fío de prata. Que cousa cousiña é? Que cousa cousiña é? Atende o que che eu digo, se ti o queres saber. Que cousa cousiña é? Que cousa cousiña é? Atende o que che eu digo, se ti o queres saber. E imos coa segunda, un pouquiño máis difícil. Teño a cabeza de ferro, o meu corpo é de madeira.
Aquel a quien pillo un dedo es grande o berro que pega. ¿Qué? ¿Qué dicho, neno? ¿Qué dicho, neno? ¡Martelo! ¡Sí! Teño a cabeza de ferro, o meu corpo de madeira. Aquel a quien pillo un dedo, qué grande berro que pega. ¡Qué cosa cousiña é! ¡Qué cosa cousiña é! Atende o que te digo, se ti o quieres saber. ¡Qué cosa cousiña é! ¡Qué cosa cousiña é! Atende o que te digo, se ti o queres saber. Imos coa terceira, un poquichiño máis difícil. É branco como a papel, é rompe como a cristal. Todos o poden abrir, ninguén o pode pechar. Que é? Escoitando. Como? Que dixo a boa? O ovo, sí. É branco como a papel, que rompe como a cristal. Todos o poden abrir, ninguén o pode pechar. Que cousa cousiña é? Que cousa cousiña é? Atende o que te digo, se ti o queres saber. Que cousa cousiña é? Que cousa cousiña é? Atende o que te digo, se ti o queres saber. Imos coa última, que é a máis difícil de todas. Imos a dedicar a María. Dime ti que tanto sabes, e que presumes de chencha. Que animal é o que anda sempre cos pés na cabeza. Que é? Alto. Que será, que será? Dixo que levo. ¡O piollo! ¡Sí! Dime ti que tanto sabes, que presume de chencha. Que animal o que anda siempre coste una cabeza. ¡Qué cosa cousiña é! ¡Qué cosa cousiña é! Atende o que te digo, se ti o queres saber. ¡Qué cosa cousiña é! ¡Qué cosa cousiña é! Atende o que te digo, se ti o queres saber.